A reforma do Paseo do Malecón, que previsiblemente comezará a executarse en febreiro, carece, segundo os nacionalistas, do obrigado consenso co resto da corporación e coa sociedade. Desde o Bloque Nacionalista Galego entendemos que se debería consensuar, dialogar máis os aspectos fundamentais deste proxecto de reforma do Malecón, porque vai a cambiar a fisionomía da cidade, vai a cambiar o tráfico e tamén vai a cambiar a mobilidade das persoas. E, polo tanto, entendemos que esta mobilidade tamén debe ser un aspecto de consenso, non? Neste sentido, nos agardamos que as nosas emendas teñan a ben telas en conta e, sobre todo, que as incorporen no proxecto, pero iso demandamos que o Goberno se comprometa a mellorar a participación, a transparencia e o diálogo non só cos partidos políticos, senón que tamén coa sociedade en xeral de Ribeira. É por esta razón que presentaron unha serie de emendas ao proxecto, entre as que destaca a eliminación dun acceso específico ao peirao comercial polo Touro, xa que suporá un risco para os numerosos peóns que transitan polo paseo e usarán o miradoiro. A rotonda vaise modificar, vaise mover de sitio e ali vaise facer un mirador. Ben, pois ese mirador está atravesado pola carretera que ven do Touro. Nós consideramos que os coches poden entrar no muelle comercial pola rotonda e a estrada non ten por que atravesar o miradoiro, porque sería un motivo de inseguridade para a xente que está no miradoiro, cos meniños ali. Botan en falla tamén os nacionalistas as zonas verdes, polo que propoñen a creación dunha alámeda no actual aparcadoiro das Heroínas de Sálvora. Ademais, exixen que se inicie de contado a construción da nova estación de autobuses intermodal. O grupo de goberno parece que ten unha zona escollida, non nos parece mal ese sitio, pero o que si nos extraña moito é que cando veo aquí a conselleira do Mar, cando veo aquí o director de Portos, se firmaron os acordos para facer esta reforma do Malecón e non se firmou ningún acordo para facer a nova dársena de autobuses intermodal. Por último, propoñen a limitación da velocidade a 30 km/h neste treito, que pasa a recuperar o seu carácter urbano.